Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Bueno, por decir algo vou decir moi bons días, Bueno, hai sol polo menos. Claro que sí. Bueno, acompáñame, Ana, como ven, este 14 de xuño, que temos un tempo, unha máxima de 10 grados, vai haber unha mínima de 6 grados. Abríguense, cuberto, o ceus coberto, nuboso, con brétemas. En Santiago de Compostela están un pouco mellor, teñen 28 grados de temperatura na capital de Galicia, inda que está algo nublado. Vamos a empezar con esta canción que se titula Estroupeles, polos irmáns Portela. Amparo dos máis louvables honores patrios, o sábado día 27 festexa 62 anos de vida o Patronato da Cultura Galega de Montevideo. Ocasión, amigos, para recordar o agromar desta institución cultural dos anos 60 que, como Ulises, foi pasando por un longo arroedo denantes de chegar a Ítaca. Aquela bella e noble aventura de intelectuales, entre tanto fango de desinterés e de desidia, foi como unha epopeya de amor, xenerosidade, voluntarismo, solidaridade e, sobre todo, adoración á nosa cultura. Un ciricio de compromiso ético con Galicia. Un esforzo xenial e ímprobo coa intención de recuperar a memoria e a fala da nosa terra. Así naceu este luceiro luminoso, comprometido cos destinos de unha nación histórica. Aqueles galegos abriron un carreiro de esperanza naquela Galicia queimada na que pouco a pouco iba reverdecendo a patria. Dende aquel 8 de xuño de 1964, todo foi sumar e sumar, baraxar e baraxar, hasta que dolla a man. Non houbo un solo asunto concernente á nosa cultura que non tuvese un espacio de razonamento dende a literatura incipiente á lingua minorizada
ou a música envolvente. Sempre defendendo o noble ideario, dendo o aprobio hasta a exaltación de valores intrínsecos e diferenciales de Galicia. Así naceu o Patronato, e foi ali nos fondos do vello pazo do centro galego donde agromou a idea de fomentar na literatura de enseñanza propia, chea de frescura, de afán e de firmeza. Incluso presumindo dela con astucia diante dos desleigados e sin agachar nunca a cabeza ante a desazón, a burla, o desprecio e a ignorancia. Eles tiñan como misión recordarlle aos emigrantes galegos que fuxir da terra e buscar outros destinos non significa olvidala. Aquela bella ilusión de que América era un paraíso donde podía facerse rico deixando unha Galicia pobre, orfa e ruinosa e cun altísimo porcentaxe de analfabetos, de oprimidos por foros, milicias, doctrinas e caciquismo, xunto a unha ditadura opresora, maltratadora e inhumana. Foi, amigos ointes, o noso Patronato o que evitou o suicidio lento do idioma galego en América. Da nosa fala que ten suavidade e que sabe de fogar, de regazo materno, de berce e de agarismo. 62 anos coidando con respeto e tino a herencia daqueles xenerosos irmáns, esa tribu de vós e xenerosos que hoxe rendimos honores dende esta voz galega de sempre en Galicia. Hoxe, 62 anos despois daquela brilante e fermosa fundación, podemos dicir con orgullo que o noso Patronato goza de boa saúde. Por iso, nestes 62 anos de vida, saúde eterno, queridos amigos do Patronato. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, ortesis y férulas, miembros superiores e inferiores. Bergantiños, con técnicos especializados, atendiendo en Chaná y Joaquín de Salterain. Teléfono 24 00 27 39. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo.
Bueno, amigos, estamos intentando ter unha conversación con Galicia, pero antes vamos a intentar, vostedes, xa está? Está? Ah, moi ben, pois xa está. Na nosa entrevista de hoxe vamos hasta Ourense, esa preciosa cidade de pedra galega, para falar con Luís González Tosar, poeta, ensayista, filólogo pola Universidade de Santiago de Compostela, tamén presidente do Centro PEN de Galicia. O Centro PEN quere dicir poetas, ensayistas escritores, verdad, de Galicia. Todo iso en un fillo de emigrantes nacido en Bos Aires, máis concretamente no vello barrio de Palermo. Luís é membro da Academia Argentina das Letras, un poeta e escritor que leva a Argentina nas entrañas e a Galicia no seu corazón. Luís, moi bons días dende Montevideo. Cortouse. Bueno, vamos a ver se logramos outra vez estar... Está? Témolo aí? Vamos a ver se está facendo o operador todo o posible para intentar... Sí, témolo aí. Luís, moi bons días dende Montevideo. No, parece que non me escoita, Luís. Sí, Luís, escoitasme? Bueno, parece que temos problemas... No, bueno, pois vamos entonces cas novas de Galicia, como lle dicía antes. Empezamos por esta Ardelucos. Vamos a pasar as novas. Empezamos por esta, sí, Ana, Ardelucos, a ver. Sí, a vindeira semana, máis precisamente o próximo xoves 18 de xuño, dará comezo unha nova edición da Festa Lucense por excelencia, o Ardelucos, declarada Festa de Interese Turístico Internacional desde o 2023. A escenificación da chegada das lexións romanas enfrontándose aos galaicos que os resisten marcarán o inicio da festa, que inclúe máis de 300 actos e actividades con música, mercados con artículos de recreación histórica e tamén distintos espectáculos. O final da festa é marcado polo acto no que os romanos e castrexos firman a paz, dando comezo ao novo pobo galaico romano. Que ben, outra vez o calor en Galicia. Sí, unha masa de aire quente que veu do norte de África motivou unha alerta roxa pola calor con temperaturas de máis de 35 graus en Pontevedra, un pouco menos no resto de Galicia, pero de todas formas con temperaturas máis altas do esperado para esta época do ano, incluso pola noite. En Vimianzo, por exemplo, rexistráronse 28 graus de mínima durante a noite. Para hoxe domingo anuncian chuvias puntualmente intensas e tormentas e baixará algo a temperatura, pero está facendo moita calor. Bueno, despois de ese desastre de unha marea roxa en Galicia, volve lentamente, pero volve a Galicia o mexillón. Está volvendo, si, unha marea roxa que comezou en abril e que motivou que a partir de mediados do mes de maio se prohibira a extracción de mexillón en todas as áreas de cultivo deste marisco. Pecharon entón todas as bateas de mexillón e para o consumo tivo que recurrirse ao mexillón importado, maiormente de Grecia. A boa nova é que a marea roxa está remitindo, está pasando lentamente e pouco a pouco están reabrindo varios polígonos de cultivo na ría de Vigo e na ría de Arousa. O Instituto Tecnolóxico para o Control do Medio Mariño realiza análisis unha ou dúas veces cada día para garantir a seguridade e a protección do consumidor e que o produto que chega ao mercado conte con todas as garantías sanitarias. Bueno, parece que se formou un catálogo da costa galega, ¿no? Están elaborando este catálogo, sí, a Xunta de Galicia vende a elaborar un catálogo que reúne importantes lugares con valor patrimonial na costa galega. Redondela é o municipio que posúe a maior cantidade de hitos costeiros, como os pecios da batalla de Arrande en 1702. En Cangas amosa os restos do seu pasado industrial relacionado coa salazón e a conserva. En Vigo, o rastro mariño é abundante e variado, como a estación marítima, que foi testemunha da partida de tantos galegos cara á emigración.
O catálogo inclúe deste xeito moitísimos lugares que compre poñer en valor, como a fábrica de Salazón de San Martiño nas Illas Cíes, o cruceiro da Ponte Vella de Arramallosa, coa súa figura de San Telmo, protector dos mariñeiros, o mosteiro de Santa María de Oia, as antigas salinas de Agarda, o sistema defensivo de Tomiño, que no século XVII permitiu enfrontar a guerra con Portugal, ou o casco histórico de Tui e o seu recente achado de restos romanos. En fin, un catálogo que reúne gran variedade de importantes pegadas históricas que haberá que visitar. Vamos, amigos, a música mientras seguimos esperando poder ter esta conversa con Orense. Axúdademe a cantare, axúdademe a cantare, axúdeme o que quixere, axúdademe a cantare, se non vou enrouquecere, se non vou enrouquecere, ai a la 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 la. Esa bailadora que bonita é, debuxando voltas na punta do pé, na punta do pé, na punta do pé. Esa bailadora que bonita é. Baila de nenas, baila de, que o voso bailar me alegra. Se o voso bailar non fora, non estaba nesta terra. Logo cantas, logo bailas, logo cantas, logo bailas, logo te lo pelixeiro. Logo me faz arrimar as miñas mans o pandeiro, as miñas mans o pandeiro. Vai a la la la. Esa bailadora que bonita é, debuxando voltas na punta do pé, na punta do pé, na punta do pé. Esa bailadora que bonita é. Baila de nenas, baila de, que o voso bailar me alegra. Se o voso bailar non fora, non estaba nesta terra. Cantares e máis cantares, cantares e máis cantares, cantares e de cantares. Teño a ucha nova chea, un costal por desatare, un costal por desatare. Ai a la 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 la. Esa bailadora que bonita é, debuxando voltas na punta do pé, na punta do pé, na punta do pé. Esa bailadora que bonita é. Baila de nenas, baila de, que o voso bailar me alegra. Se o voso bailar non fora, non estaba nesta terra. Estaba aí por despedida, estaba aí por despedida. Hoxe aquí non canto outra. As señoras que me oian, do xumano me oian outra, do xumano me oian outra. Ai a la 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 la.
Bueno, temos el contacto con Luís, sí. Luís, bons días desde Montevideo. Pois non, parece que non. Somos un pouco ternos. É moi difícil a conexión con Ourense. Parece difícil, claro, moito monte, moita montaña, pero somos moi tercos e vamos a insistir. Non che parece, Ana? Vamos cas novas da colectividade. A ver si está Luís por aí. A ver, Luís, escoitasme? Hola, Luís. Non hai forma, non hai forma. Non hai forma. Bueno, sí, sí. Ahora sí, a ver. Luís? Ahora sí. Ahora escoitasme, Luís. A ver, pero escápaseme. Hola. Ahora escoítote ben. Moi ben. Luís, estamos falando queremos facerche esta entrevista a ti como membro da Academia Argentina, pero tamén como poeta, como ensayista, como novelista, como filólogo e tantas outras cousas. Luís, naceches en Bos Aires, aquí no barrio, no famoso, que é un barrio ademais moi famoso, non? Palermo. Cóntame un pouquiño, marchaches aos 17 anos para Galicia, non? Voltaches con teus pais. Como recordas aquel ambiente argentino sendo un mociño, cando había tanta nube negra en Argentina, ¿no? Despois de ese do golpe de estado de Arturo Francis, ou, bueno, é consciente dunha importancia cultural tan grande como Borges, como Cortázar, Sábato ou Bioy Casares. Como vixes aquela xuventude? Bueno, parece que non somos capaces. Luís, non somos capaces de levarlles esta entrevista que se presumía importante porque Luís é medalla Castelao do ano 2005, premio da Crítica Galicia, un sinfín de premios que ten, premio Esquío, un sinfín de premios, pero non somos capaces de poder conectarnos con el... Sí, conectamos, pero non sabemos por qué a comunicación córtase. Claro que sí. Bueno, vamos a intentalo outro día ou seguiremos ao longo da nosa entrevista de agora. Vamos cas novas da colectividade, Ana. As novas da colectividade. Bueno, xa tiñamos anunciado noutros domingos os 2 programas que están abertos actualmente. O primeiro deles é o programa Reencontros con Galicia 2026. Este está dirixido a emigrantes galegos maiores de 65 anos para viaxar a Galicia. Poden participar aqueles que non teñan participado no programa desde o ano 2017. Explícame un pouco como é iso. A actividade será no mes de outubro, entre o 7 e o 17 de outubro, alá en Galicia. Hai distintas actividades que están xa programadas para facer ali cando cheguen. Logo tamén os que o queiran poden facer unha extensión para quedarse en Galicia algúns días se teñen familia e queren quedarse. Pero bueno, o máis importante que temos que sinalar é que o prazo para presentarse a este programa Reencontros con Galicia 2026 vence mañá. Bueno, mañá luns 15. A pregunta é esta, Ana, se unha persona ten 65 anos, é galego e está casado con unha uruguaya, por exemplo, pode ir a muller tamén? Penso que sí, que eu din as bases, pero non estou moi segura, pero bueno, de calquera xeito poden buscar toda a información na delegación da Xunta de Galicia, que está na rúa Río Negro, esquina Maldonado, e no horario de 9 a 14 horas poden dirixirse ali ou chamar por o teléfono 2908 95 17 2908 95 17. Así que este é o programa, pero recordade que vence mañá 15 de xuño o prazo para participar deste programa de viaxes a Galicia. Bueno, vamos con outro programa, ¿no? O segundo programa chamase Retorna Cualifica Emprego 2026. Este está dirixido a galegos ou descendentes de galegos entre 18 e 55 anos
teñen que ter a cidadanía española, eso sí, algún vínculo familiar con Galicia. Nestes casos ofrecen a Xunta de Galicia pagar o pasaxe, unha axuda económica tamén para instalarse nos primeiros días e un contrato de traballo. O prazo finaliza a finais deste mes de xuño. Así claro, que ten que ter un vínculo con Galicia, pode ser os tíos, os abuelos, en fin, os primos, calquer vínculo que teña con Galicia, pero tamén un programa importante, ¿no? Sí, sobre todo nestes momentos en que a veces a xuventude como que non atopa traballo moi facilmente, verdad? Así que, bueno, aqueles que queran retornar poden inscribirse neste programa Retorna Cualifica Emprego 2026, tamén información na mesma oficina da Xunta de Galicia que dixemos recién. Bueno, agora vamos cas novas do patronato. Bueno, o máis importante que temos por diante é o lancha aniversario. O aniversario do patronato que celebra os seus 62 anos de vida. Así que isto será o sábado 27 de xuño. Se algún creo que queda ainda non sei se queda pero quizáis algún lugar haya, non o sei con seguridade, podedes chamar ao patronato 2908 0673 para pedir información. O patronato tamén poden pasar por ali, está aberto de 15 a 20 horas todos os días. Así que o lancha aniversario para celebrar os seus 62 Tamén estamos preparando xa as actividades de xullo. Bueno, sí, o mes de xullo estamos xa preto do mes de xullo. O mes de xullo é un mes moi importante, o mes de Galicia. Hai varias actividades ao longo deste mes. Comezamos, como sempre, como todos os anos, o primeiro domingo de xullo co encontro no cemiterio central para recordar aos galegos mortos no Uruguai. Isto será donde está o cruceiro no cemiterio central. Hai un cruceiro que trouxeron os irmáns Fernández Vermella, irmáns galegos que trouxeron este cruceiro, que foi o primeiro monumento mortuorio que tivo este cemiterio central, porque inaugurouse en 1835 e 3 anos despois xa estivo o enterro deste dun dos irmáns. Ti sabes que un inverno moi crudo, de moito vento, ataron o día de difuntos, ataron a cruz, o cruceiro, un toldo. E ese toldo co aire rompeu o cruceiro. Foi renovado, foi restituído despois. Sabías esa noticia? Non tiña nin idea. idea. Sí. Mira, habían atado un toldo para venta de flores. E veu un aire forte e tirou a parte de arriba do cruceiro. Pero despois foi reconstruído, claro, por suposto. Claro. Pois iso era pois aí é onde se celebra todos os anos. Sí, esa é a primeira actividade, pero ao longo do mes de xullo hai outras moitas actividades. Bueno, por suposto, o Día da Patria Galega, o 25 de xullo, temos tamén a misa en galego na catedral de Montevideo, que iso é o domingo seguinte ao 25, algunha outra actividade tamén que serán que se farán durante o mes de xullo. Así que preparémonos para este mes tan importante que é o mes de Galicia, o mes de xullo. Bueno, todo o verano é moi importante para Galicia, porque xunio é o mes de San Xoán. Xullo, claro, xullo é o mes de Santiago, o mes de Galicia, é o mes de Galicia. Pero todos son moi importantes. Vamos a intentar traerlles a vostedes todo o que ten que ver co mes de xuño, todo o que ten que ver tradicionalmente, verdad, co mes de Santiago tamén no mes de xullo. Vamos a ter aquí a personaxes que nos van a contar cousas do mes de San Xoán e do mes de Galicia. Como hoxe queríamos que nos lo contara este querido amigo que Luis González Tosar, que non poidamos comunicarnos con él. Vamos a escoitar música, ¿no? Eu paseo por Reto Novo, unha lanchiña motora. Eu paseo por Reto Novo, unha lanchiña motora. Un sol tire vin casa de ben, máis vale que non fora. Un
fíes do vento mareiro, Carasiña que vai pola ría pescar, o ventiño pode naufragar. Rapaciña, si vas a beiriña do mar, non te fíes do vento mareiro, Carasiña que vai pola ría pescar, o ventiño pode naufragar. O cego perdeu a burra por non lle dar la cebada. O cego vendeu a burra por non lle dar la cebada. Agora vai ao enterro que ven a cabalo da criada. Agora vai ao enterro que ven a cabalo da criada. Rapaciña, si vas a beiriña do mar, non te fíes do vento mareiro, Carasiña que vai pola ría pescar, o ventiño pode naufragar. Rapaciña, si vas a beiriña do mar, non te fíes do vento mareiro, Carasiña que vai pola ría pescar, o ventiño pode naufragar. Si queres que brille la lúa, pecho os ollos, meu amore. Si queres que brille la lúa, pecho os ollos, meu amore. Mentre te saber que ven a lúa está que hai sole. Mentre te saber que ven a lúa está que hai sole. Rapaciña, si vas a beiriña do mar, non te fíes do vento mareiro, Carasiña que vai pola ría pescar, o ventiño pode naufragar. Rapaciña, si vas a beiriña do mar, non te fíes do vento mareiro, Carasiña que vai pola ría pescar, o ventiño pode naufragar. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, ortesis y férulas, miembros superiores e inferiores. Bergantiños, con técnicos especializados, atendiendo en Chaná y Joaquín de Salterain. Teléfono 24 00 27 39. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Bueno, amigos, neste mes de xunio, mes aniversario do Patronato da Cultura Galega, vamos a facer referencia en el noso corruncho de hoxe a un persoeiro que tuvo moito que ver non só co patronato, senón tamén con esta audición de sempre en Galicia. El era escritor, foi político, diplomático e un home de ben, un galego enteiro de arriba a baixo. Trátase de un dos fundadores da nosa audición, don Luís Tobío Fernández, que nacera justamente o 13 de xuño, no mes de o día de San Antonio, en Viveiro, naceu Luís Tobío Fernández. Luís Tobío, diplomático, como lle decía, fundador do Patronato da Cultura Galega e desta audición radial sempre en Galicia, sendo o encargado de escribir os editoriais cada domingo. Sí, porque ti sabes que cando se fundou a nosa audición, cada un dos 8 fundadores tiña unha tarefa especial, digamos, claro. Se facían, cada un dedicábase a algo en especial. Luís Tobío era o encargado xustamente de escribir os editoriais. Tobío foi parte do Seminario de Estudos Galegos, integrou o grupo que redactou o anteproxecto de Estatuto de Autonomía para Galicia en 1931. Logo aproba as oposicións na carreira diplomática e ingresa en 1933 no corpo diplomático. Estala a Guerra Civil en 1936 e Tobío, fiel ao goberno da República, pasa por diferentes destinos ata que en 1939 parte ao exilio xunto á súa muller, Carmen Soler. Logo de breves pasaxes por Nova York, Cuba e México,
viaxan a Montevideo, xa que Carmen Soler tiña a nacionalidade uruguaya. En Montevideo permaneceu en estreito contacto e colaboración cos intelectuales e exiliados republicanos galeguistas, tanto en Montevideo como en Buenos Aires. Durante o seu exilio en Uruguai, naceron seus 2 fillos, Miguel e Constanza. Constanza vive actualmente en Madrid, onde exerce como catedrática de Socioloxía na Universidade Carlos III. Nunha reportaxe que lle fixo La Voz de Galicia en 2009, Constanza rememorou o que foi o retorno da familia Tobío a España en 1963, logo de 25 anos de exilio de seu pai en Uruguai. Lembra Constanza que tanto ela como o seu irmán chamábanlle La Vuelta, aínda que nunca estiveran antes en Galicia, pero falaban de voltar porque Viveiro, a través de seu pai, estivo sempre presente nas súas vidas e sentían que era o lugar ao que pertencían. Ese retorno era algo que sempre tiñan esperado. Era poñer fin a unha etapa de algo transitorio en que vivían os exiliados. Estaba moi ilusionada por coñecer aos seus avós maternos, seus primos, pero en 1963 aínda estaba a ditadura franquista. Constanza ten na memoria a dor que sentiu a súa nai ao ver que seus pais xa non lembraban por que tiveron que vivir separados da súa filla durante 25 anos. Di Constanza, o franquismo foi tan longa noite de pedra, que acabou afectando a percepción da realidade ata modificar o recordo. Ela comprende o que pasou, porque, di, os que quedaron en Galicia tiñan que sobrevivir. Era un olvido por necesidade. O rexeitamento á ditadura era máis vivo nos exiliados. Lembra Constanza a felicidade que sentiu seu pai, Lois Tobío, ao retornar a Viveiro. Xa ao pasar Pedrafita comezou a cantar fermosísimas cancións en galego. Estaba feliz. Sempre foi un home que non adoitaba facer grandes expresións de alegría, salvo nese momento. Luis Tobío, amigos, faleceu en marzo do 2003 en Madrid. Constanza evoca a seu pai e di: co tempo dinme de conta de que meu pai era un home bo, con gran empatía cara aos demais, con gran capacidade de comprender aos demais, de poñerse no seu lugar e transmitir afecto. Eso era o que facía dende sempre en Galicia, sí. O noso querido Luis Tobío Fernández. A súa vivenda estaba en Madrid porque tivo que retornar por razóns laborais, polo seu traballo, foi enviado a Madrid. Entón, por eso es que vivía en Madrid cando faleceu vivía en Madrid. Bueno, chegada a democracia foi reconocido o seu traballo como diplomático, a súa carreira como diplomático e xubilouse como diplomático español no estranxeiro. Este foi un pouco en líneas generais a vida de un dos fundadores desta audición que un recorda con moitísimo cariño. Vamos a un tema musical? Un tema musical. Unha flor, un amor, unha alborada, unha fonte, un río, unha praia, unha estrela, un camiño, unha llama, unha terra, un pobo e unha fala. A maneira de buscar o noso pan, unha forma de bailar o noso chan. Muiñeiras, alalas ou foliadas, unha terra, un pobo e unha fala. Un viñedo, un carballo, unha gaita, a morriña espallada polo mundo, a muller
que na casa está eliminada. Unha terra, un pobo e unha fala. Castiñeiros, carballeira, romería, eirexados, costeiros, gandería, rebolleras, corredoiras, embruxadas. Unha terra, un pobo e unha fala. O mareiro, vento desta costa, o batir nas olas en Fisterra, un ardente corazón que sinte cala. Unha terra, un pobo e unha fala. Unha maneira de buscar o noso pão, unha forma de bailar no noso chan. Muiñeiras, alalazo, poliana. Unha terra, un pobo e unha fala. Castiñeiros, carballeira, romería, eirexados, costeiros, gandeiría, reboldelas, corredoiras, embruxadas. Unha terra, un pobo e unha fala. Unha terra, un pobo e unha fala. Amigos, como non puidemos levarlles esa palabra de Luís González Tosar, ese filólogo, escritor e poeta galego nacido na Argentina, debido a difícil que foi a nosa comunicación hoxe, que a nosa comunicación. Vamos a intentar compartir con vostedes unha naqueña da historia de Galicia, se parece ben, Ana? Sí, imos recordar especificamente o que foi a guerra contra os franceses. Ajá. O seja, cando as tropas de Napoleón entraron en España, o levantamento contra a ocupación francesa comezou en Madrid, en maio de 1808. Claro, o famoso fusilamentos de maio de pero Goya, resistíronse, a resistencia era tan importante, tiñan éxitos os españois en resistir a invasión francesa. Entón, o propio Napoleón decidiu vir en persoa para contener esta sublevación, pero se foi heroica esta resistencia do pobo en Madrid, pero tamén noutras partes e tamén en Galicia. Non menos heroica foi a resistencia en Galicia, que Galicia foi a primeira rexión en liberarse da presencia francesa, foi en Vigo. Dentro de Galicia a primeira foi en Vigo, que imos falar agora de que foi o que pasou en Vigo. Vigo famosa foi Ponte de Rande, non? Vigo foi a primeira cidade europea en expulsar as tropas francesas que previamente tiveran conquistada unha cidade, de maneira que é algo para salientar. Houbo batallas famosas como a batalla do Ponte Sampaio, por exemplo, e outras que tamén se destacan. Nun primeiro momento, a ocupación de Galicia non era que Napoleón tivera planificado, ou seja, non entraba nos plans de Napoleón ocupar Galicia. Pensaba que aquel territorio consideraba un territorio pobre e sometido ao clero, e que non merecía malgastar o exército nunha campaña sobre esta rexión que pensaba se rendiría facilmente, que quizáis bastaría con atraerse ao alto clero para garantir a dominación desta rexión. E un pouquiño esa foi a súa estrategia, pero parece que as cousas saíron de outro xeito. Entón, como dixemos, xa que Vigo foi a primeira cidade europea en liberarse da ocupación francesa, imos falar un pouquiño do que foi a reconquista de Vigo. A ver. Foi un feito histórico que a cidade de Vigo rememora cada ano
no mes de marzo, que foi cando ocurriron os feitos, de maneira que foi de tal importancia, digamos, que todos os anos en Vigo recordan isto e fan unha escenificación destes feitos históricos. En xaneiro de 1809, dixemos que en 1808 os franceses entraron en España, pero en xaneiro de 1809 as tropas francesas entraron en Galicia. Prácticamente non houbo resistencia. O día 31 de xaneiro, Vigo firma a rendición e o coronel francés Jacobo Chalot é nomeado gobernador militar de Vigo. O día seguinte, 1 de febreiro, 1.200 soldados franceses entran en Vigo e saquean os 2 tesoros, e os bens saqueados permanecen en Vigo, xa que non poden sacalos debido ao mal estado dos camiños. A mediados dese mes de febreiro, o pobo galego comezou a organizarse para a resistencia, verdad? Comezan entón a organizarse para botar fora aos franceses, ao mando do coronel Morillo. A xente do pobo esconde os víveres, rouban armas e conseguen establecer unha comunicación a través de mensaxes cos galegos que están organizándose fora da cidade. Os de dentro, os que estaban en Vigo, cos de fora. A mediados de marzo, as milicias galegas pechan os accesos á vila e cando os franceses saen para aprovisionarse, os abordan. Finalmente, o 28 de marzo de 1809, os galegos atacan as portas de Vigo e logran expulsar aos franceses en 2 horas. O coronel francés Chalot e as súas tropas foron feitas prisioneiros e os galegos tomaron tamén as súas armas e unha boa cantidade de monedas de ouro. Deste xeito, Vigo converteuse na primeira localidade de Europa en conseguir botar fora os franceses dunha cidade conquistada polos galos. Como premio, o rei Fernando VII outorgou a Vigo o título de cidade fiel, leal e valerosa. Vigo comezou a festexar a Reconquista a partir do ano seguinte a súa victoria, pero a festa, tal como se celebra actualmente, iniciouse por iniciativa da Asociación de Veciños do Casco Vello. Chámase a Festa da Reconquista. Trátase dunha festa de interese turístico na que a parte central é a representación teatral da Reconquista na rúa. O Casco Vello de Vigo trasládase no tempo ata o século XIX. Veciños e veciñas acoden vestidos de época e o espírito do século XIX invade aos asistentes. Para a parte teatral, unha parte da poboación representa aos militares franceses e outros representan aos paisanos. Claro. Prodúcese o enfrontamento no que saen victoriosos os vigueses e os franceses fuxen da cidade nos seus barcos. Completan a festa un mercado de artesáns, demostracións de oficios populares e deportes antigos, gastronomía e música. Así que 2 rúas en Vigo, ao día de hoxe, 2 rúas en Vigo conmemoran estes feitos históricos. Son as rúas Victoria e a rúa Reconquista. Ademais, foi inaugurado en 1947 un monumento aos heróis da Reconquista que se atopa actualmente na Praza da Independencia. A min, bueno, esta da Festa da Reconquista é para celebrar este éxito en botar fora aos franceses, pero é moi común en distintas partes de Galicia facer estas representacións de feitos históricos que rememoran, que manteñen na memoria do povo eses feitos históricos que ocurriron, pero que además son moi bonitas de ver, como por exemplo en Catoira o desembarco dos vikingos, que realmente os vikingos tentaron desembarcar ali, pero foron repelidos polos galegos que estaban na praia. O mismo Lucus Augusto, ¿no? O Ar de Lucus que celebramos, que tamén falamos nas nosas novas que se está a celebrar a vindeira semana,
De maneira que sí, hai moitísimo María Pita na Coruña tamén. moitísimas representacións históricas que se fan en distintos lugares para recordar estes feitos históricos, que a min personalmente pareceme moi bonito que o fagan, non son manter a memoria deses feitos para as novas xeracións, senón tamén porque en sí son unhas festas preciosas tamén. Claro que así sí. que benvidos. E ademais fan outras representacións tamén, ás veces aproveitando os lugares. Eu vin por exemplo, unha representación teatral sobre os irmandiños no castelo de Vimianzo, claro, que foi algo puntual, non é algo que se fai todos os anos, foi algo puntual, pero que tamén fanse desas cousas moitas en distintas partes de Galicia. Unha representación aproveitando o feito ese, aproveitando o lugar. Claro, porque os castillos, non hai teatro que poda abarcar, que poda representar dese xeito, que poda ser o lugar ideal para facer unha escenificación do que foi o levantamento dos irmandiños, como estar dentro do castelo de Vimianzo, imagínate ti. Claro. Así que bueno, ese tipo de representacións. E ademais que comparte todo o pueblo, non? Se chama incluso os veciños que se chegan a compartir, a facer, formar parte dese. Nestas festas como dixemos o da Reconquista de Vigo e o de Catoira tamén, os propios veciños do lugar son os que, bueno, asumen os papéis. Sí, asumen os papéis. Bueno, por exemplo, no de Catoira hai unha parte que son os vikingos que chegan nos barcos, hai outra parte que fan o papel dos galegos que os esperan e que os enfrontan. Así que sí, a participación do povo, pero digo, para a xente que vai ver o espectáculo tamén é precioso ese tipo de escenificacións históricas. Ao final todos terminan vaciando os barriles de viño, ¿no? Bueno, logo ven a festas, a música, e bueno, sí, a música, comidas e bebidas e todo eso. Bueno, pois foi un pouquiño un cachiño desta historia de Galicia tan interesante, non? Esta de que Napoleón, o primeiro disgusto que tuvo foi precisamente en Galicia. Temos un pouco de música, sí? Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un bello e un cantar. Un meniño reboldeiro que fale na lingua vai, que suba os vexederos a froita verde román. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un bello e un cantar. Un bello que dé consellos, un rostro de fume pan, que conte contos os nenos do cuco e do paspallán. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un bello e un cantar. Un cantar de redención, un bello e novo cantar, que troque a desolación nun limpo e carborear. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un bello e un cantar. Loco deixaime morrer entre dous regos queimado, cando veñan os solpores dos homeses famiados. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre, un meniño, un bello e un cantar.
Bueno, amigos, antes de irnos vamos a recordar as novas da colectividade, tamén eso do patronato, o lanche do patronato, Sí, verdad? sí, temos que recordar que temos... Non, antes de falar do patronato, porque mañá vence o plazo, entón gustaríame claro, recordar que o programa Reencontros con Galicia 2026 para viaxar a Galicia, migrantes maiores de 65 anos que non teñan participado no programa desde o ano 2017, o prazo vence mañá luns. Mañá luns 15 de xuño vence o plazo para inscribirse neste programa. Poden solicitar información na oficina da Delegación da Xunta de Galicia en Montevideo, na rúa Maldonado, esquina Río Negro, no horario de 9 a 14 horas. Eso é importante porque o prazo vence mañá. Logo, xa lembramos o que son as actividades do patronato. O 62 aniversario, o lancha aniversario para celebrar os 62 anos de vida do noso patronato, será o sábado 27 de xuño. Poden chamar por teléfono ao patronato 2908 0673, porque non sei se hai lugar aínda, pero bueno, poden chamar por teléfono e sempre pasar polo patronato. Tamén poden pasar persoalmente e de paso, bueno, temos a nosa biblioteca, temos cantidade de actividades sempre fervendo ali no patronato, no horario de 15 a 20 horas. Lembrade tamén, preparádevos para o que o mes de Galicia, mes de xullo, que xa estamos moi cerquiña de comenzar o mes de xullo, o mes de Galicia. Comezamos o primeiro domingo de xullo co encontro o pé do cruceiro no cemiterio central para lembrar aos galegos mortos no Uruguai, e logo xa temos o Día da Patria Galega o 25 de xullo, e o domingo seguinte ao 25, como todos os anos, celebramos a misa en galego na catedral. Bueno, foi todo por hoxe, amigos. Volvemos o domingo ás 9 da mañán. Hasta o domingo que ven. Ata o domingo. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Un meniño revoldeiro que fale na lingua vai, que suba os vexederos a froita verde romar. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Sementarei, loguiño de clarear, en tanto no pobo medre un meniño. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe, e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.